Imos con información deportiva. Boiro acollerá a cuarta edición do Torneo Solidario Interparroquial, unha cita deportiva e social que recadará fondos para a Asociación Asanoc e que se celebrará o 27 de xuño. O campo de Vistalegre será o escenario o vindeiro 27 de xuño a partir das 5 da tarde da cuarta edición do Torneo Solidario Interparroquial en beneficio da Asanoc, a Asociación de Cancro Infantil e Xuvenil de Galicia. A Asanoc, a Asociación de Cáncer Infantil e Juvenil de Galicia, leva xa axudando a moitas persoas da nosa contorna, a moitas persoas do noso povo, e nos queremos con este partido solidario, pois, en certa forma, devolverlle algo de todo ese valor e ese esforzo que les fan. Pero eso non sería posible sin a aplicación de todas as persoas que participan neste torneo. A iniciativa, que conta coa colaboración do Concello de Boiro, reúne equipos representativos das distintas parroquias do municipio nun formato de fase de grupos, semifinais e final. Como novidade, este ano incorpórase tamén 2 equipos da Asanoc formados por persoas vinculadas á entidade. Los partidos, hubo que hacer algunos cambios porque hay 2 equipos más. Van a ser partidos de 18 minutos sin descanso, tiempo corrido, excepto la final, que serán 2 tiempos de 12 minutos. Y al terminar, como todos los años, haremos los sorteos. O torneo terá partidos de 18 minutos, agás a final, que se disputará en 2 partes de 12 minutos. Ademais, participará a xogadora das Celtas, María Nogueira, nunha edición que suma tamén sorteos de produtos do comercio local e animación musical. Como novidade comentaba Lara que vai ser moi bonito este ano, temos equipo Asanoc, que vai ter, creo que 2 divisións, pero vai ser un equipo Asanoc conformado por xente que de algunha forma ou outra está vinculada coa asociación. Van participar nenos, van participar pais, van participar amigos de nenos, quero dicir, como a comunidade da Asanoc entendida da forma máis amplia posible. E a sorpresa grande que falaba antes Lara, que teremos con nos xogando a María Nogueira Gil, sí, xogadora das Celtas, centrocampista, falamos antes, sí. Vai estar con nos acompañándonos, pois tamén ten un vínculo coa asociación a través dunha das nosas compañeiras e fainos moita ilusión que efectivamente este con nos pasando a tarde de sábado. Dende a organización destacan o carácter solidario da iniciativa e o papel da veciñanza, que cada ano se implica nun evento que vai máis alá do deportivo. A Asanoc leva dende 2012 ofrecendo acompañamento integral a nenos, nenas e adolescentes con cancro e ás súas familias, polo que recadar fondos resulta clave para manter o seu labor. Levamos dende 2012 acompañando a infancia e adolescencia que está pasando por un cancro en Galicia. Desafortunadamente, no Barbanza, sabedes moi ben o que conleva un proceso oncolóxico con un neno ou cunha nena. É unha situación moi delicada que require, entre outras cousas, que un equipo profesional e focalizado e especializado neste tema que te poida estar acompañando e que che bote unha man durante este proceso. Falamos de psicólogos, falamos de traballadores sociais, falamos de terapeutas ocupacionais, falamos de unha serie de actividades e de cuestións tan mínimas como pode ser facer unha actividade, unha manualidade un día nunha aula hospitalaria porque estás hospitalizado e non tes maior entretemento. O concelleiro de Deportes, Marcos Fajardo, agradeceu a colaboración de todas as entidades implicadas e puxo en valor a resposta social de Boiro en actividades que combinan deporte e solidariedade. Creo que entre todos conseguiremos ganar esta batalla, que é a do cancro infantil, estou seguro, que en pouco tempo conseguiremos que a vida dos nosos pequenos e pequenas non este condicionada por esta maldita enfermedade. O 27 de xuño, Vistalegre volverá a ser punto de encontro deportivo e solidario nun torneo que busca mobilizar a veciñanza a favor dunha causa esencial.